O 11 de marzo de 2020, a OMS declara a situación de alarma sanitaria polo COVID-19 como pandemia mundial. Debido ás repercusións sanitarias, sociais e económicas que isto provocou, na actualidade, as persoas nos vemos envoltas nun estado de incertidume que nos leva ao desgaste físico, mental e emocional. Estamos a vivir un verdadeiro desafío. Por un lado, continuar co noso día a día, á vez que convivimos cunha situación completamente nova e con características excepcionais. Isto supón un risco para a nosa saúde física e unha importante fonte de estrés. Dende o Colexio Oficial de Psicoloxía de Galicia somos conscientes de que ante este escenario o autocoidado e o coidado mutuo son dúas perspectivas que é necesario integrar nas nosas vidas para preservar así a nosa saúde. Por todo isto, dende aquí, queremos propoñer unha iniciativa coa que contribuir a despertar esta conciencia de autocoidado e velar polo benestar común. O autocoidado ten que ver co modo en que nos coidamos e como nos tratamos. Supón responsabilizarnos e comprometernos co noso propio benestar, escoitándonos e tomando conciencia de como estou e que necesito. O autocoidado é algo máis que unha serie de accións concretas que me son placenteiras ou que me gustan. Coidarnos é máis ben un ternos en conta dende a amabilidade e o aprecio. Atendernos física, emocional, social e espiritualmente para lograr así unha maior satisfacción. O cultivo do noso autocoidado contribúe a mellorar a nosa percepción de saúde. Coidarnos axúdanos tamén a coidar mellor dos demais e favorece sentimentos de confianza e seguridade. Cando nos coidamos, aumentamos o noso rendimento e a productividade, favorecendo a creatividade e a concentración. Coidarnos, en definitiva, facilita o disfrute nas nosas relacións sociais e fomenta que nos sintamos máis felices, con máis enerxía e con máis optimismo. En xaneiro de 2021 nace no Colexio Oficial de Psicoloxía de Galicia o Espazo de Autocoidado, un espazo seguro, vivo e aberto a toda a comunidade. Convidámoste a que formes parte do seu cultivo e crecemento seguíndonos no enlace que che mostramos a continuación.